Como impresionar coa música que escoitas non é tan difícil. Este finde estiven en Bilbao e un colega preguntoume: "Tío, como coñeces tanta música tan rara?" Así que de camiño a Galicia, nas 12 horas de bus, comecei a escribir este guión. Mentira, son un puto vago. Estou escribindo agora, a 3 horas de ter que subir o vídeo. E isto de feito non é tan difícil. Tedes que definir unha identidade musical. De feito... Hostia. Vale, mala postura. De feito, moitos de vos xa tedes unha identidade musical definida. Para min, haberes atopado Super Sex Delivery 2 Enter de canzón non foi un traballo de decenas de anos de investigación. De feito, moitas veces cando alguén me pon unha canción dun xénero que non sexa electrónica, eu non a coñezo. O que pasa é que finxo que sei moito, porque son un pouco flipao. Atopares unha identidade musical ten un inicio custoso. De feito, moitos de nós crecimos escoitando a música que sonaba no noso ambiente. E isto é normal. O que pasa é que temos que sair da nosa zona de confort. Sen embargo, unha parte moi importante da identidade musical é non somente coñecer música, senón coñecer o seu background. Coñecer as chismes, as historias interesantes, os sucesos, como se fixeron cousas, por que pasaron cousas. Para isto tedes moitísimos canles de YouTube e outras redes sociais. Un deles, por exemplo, un chaval que chamase Lil Polvo. E logo, a parte máis importante, que é atopar música nova. E para isto, eu o que os recomendo é que deixedes as aplicacións convencionais para atopar nova música. Spotify é de feito unha moi mala aplicación para atopar artistas novos, porque estás metido sempre nun bucle no que se potencian os mesmos artistas de sempre. Así que eu recoméndote que uses SoundCloud, que vayas a artistas que xa coñeces de xéneros que te molan, e vayas aos seus reposts e a xente que sigue, e atopes aí outros artistas máis pequenos dos mesmos xéneros. Así que nada, agora tócate a ti, atopa algo novo, e traballa, cona, que o Doomscroll vai te matar. Eu son Lil Polvo a Feira, e isto foi